O BNG da Pobra denuncia que o centro de saúde da localidade conta tan só con 3 médicos en activo, a metade dos que lle corresponde. 2 novas baixas veñense sumar a outra de longa duración que levan meses sen cubrir, deixando o consultorio o 50% da súa capacidade. A esta situación súmase a supresión da quenda de tarde do PAC dende hai máis dun ano, obrigando os pacientes a desplazarse ao Servizo de Urxencias de Ribeira, que xa se atopa sobrecargado. En principio pensamos que era unha cuestión transitoria, porque estábamos en pleno verán, pero un ano despois vemos que seguimos na mesma situación e, evidentemente, isto non é sostível porque, a súa vez, o PAC de Ribeira xa está sobresaturado. En segundo lugar, hai unhas semanas están tendo que ser sustituídos 2 facultativos do total de 6 médicos e médicas que ten o centro, pero é que a maiores xa había un de baixa de longa duración que non estaba sendo sustituído por ninguén, sino que o seu cupo estaba sendo distribuído e repartido entre o resto dos profesionais. É dicir, de 6 médicos que nos corresponden neste centro de saúde para unha poboación superior a 9.000 habitantes, estamos en 3, máis sin o PAC de 3 da tarde a 10 da noite. Calquera urxencia, pequena, mediana ou un pouco máis grande, temos que estamos derivados a ir ao PAC da Ribeira, insisto, que xa ten os seus propios problemas de falta de persoal. Ante estes novos recortes, os nacionalistas animan a cidadanía a sumarse á concentración convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza. Será este venres a mediodía ás portas do Centro de Saúde da Pobra e servirá como antesala a gran cadea humana do sábado para que se precisan 5.000 persoas que completen a distancia entre o Centro de Saúde de Ribeira e o Hospital do Barbanza. Nos como BNG pois levamos iniciativas ás institucións ali onde estamos, neste caso, e como ben decía Rosana, ao Parlamento Galego, pero consideramos que tamén é fundamental que a cidadanía nos mobilicemos e por eso animamos a todos os veciños e veciñas da Pobra do Caramiñal a asistir á concentración que está convocada pola Plataforma en Defensa da Sanidade Pública do Barbanza, que se vai a realizar aquí, fronte a este centro de saúde, o venres 10 ás 12 da mañán, e tamén animamos a toda a veciñanza para participar noutra actividade da mesma plataforma que será a cadea humana que se realizará o vindeiro sábado dende Ribeira ata o Hospital do Barbanza.